Moi bo día a todas e todos os compañeiros de corporación e tamén as persoas que nos acompañan neste salón de plenos. Imos a dar comenzo a esta sesión extraordinaria para a toma de razón da renuncia da concelleira do Grupo Municipal Socialista, dona Eva Martínez Montero, e declaración de vacante. Ten a palabra a señora Martínez Montero. Grazas, señor alcalde. Bo día, compañeros e compañeras de corporación. Xornalista, os xornalistas que nos siguen, e se hai alguén tamén que, que nos está seguindo por vía telemática. Vou ser breve, porque ademais vou ler, porque, se o día para dar as grazas e non me quero esquecer de ninguén, non? En primeiro lugar, grazas ao meu partido e de forma específica a Ángel Mato, porque me deu a oportunidade de formar parte da candidatura socialista nas eleccións de 2019, de novo en 2023, o que me permitiu participar desta corporación con responsabilidade de goberno nos primeiros 4 anos e xa na oposición nestes case últimos 3. Para min foi unha honra ter a oportunidade de traballar para a miña cidade. Grazas tamén aos meus compañeiros e compañeiras de grupo, ademais de Ángel, Monse, Rafa, Julián, Germán e Ana, que ademais de compañeira é amiga. Tamén quero dar as grazas aos que estiveron no noso grupo xa non están, Antonio, Cristina e Maite. Male as nosas diferenzas e as presións ás que estivemos sometidos durante, sobre todo, os anos de goberno, cunha pandemia mundial polo medio, creo que sempre priorizamos a cidade e o traballo en equipo. Grazas tamén ás persoas de gabinete durante a etapa de goberno e a Ana, a nosa entón e actual administrativa de grupo. Grazas ao resto de compañeiras e compañeiros dos grupos municipais. Como xa lle dixen persoalmente aos que me chamaron ou escribiron estes días, por enriba das siglas e o momento que nos toca a cada quen, quedome co positivo, con iso que nos une, e que estemos onde estemos. O noso objetivo común é mellorar Ferrol. Estando no goberno, procurei facelo o mellor posible e agora na oposición tratei de aportar co que pensei que era o máis axeitado en cada tema. Grazas ao persoal municipal, porque sempre estivo axudando e aportando para sacar as cousas adiante. Malia, como dicía antes, ter pasado por unha pandemia ou estar nun goberno complicado con tan só 8 de 25 concelleiros e concelleiras, pois a verdade é que, como dicía, sempre axudaron. O meu agradecemento é a todas e cada unha das persoas coas que traballei, pero sí que me gustaría ter unha mención especial, pois algunhas delas, non? Como Laura, Iria, Merce, Isabel Lozano, Monse Corbeira, Susana Uloli de Benestar, Ana Alonso e Paola de Promoción Económica, María José e Felipe Cotobat, que me axudaron moito en patrimonio histórico, e xa máis hacia o final David de Persoal. Como dicía, todas elas e eles contribuíron a que o meu paso polo Concello teña sido moito máis sinxelo. Grazas ás entidades e colectivos cos que tratei ao longo destes anos polo seu traballo e compromiso con Ferrol. Con eles sempre tentei tender pontes e vías de colaboración para poder facer dentro das áreas que me tocaron xestionar ou fiscalizar unha cidade mellor. Grazas ás e os xornalistas que en todo momento me trataron con profesionalidade, respecto e mesmo cariño. A verdade é que gardo con orgullo as laranxas que me concederon nos diferentes anos. E malia o difícil equilibrio que supuxo desenvolver unha xestión política sendo unha máis do gremio, só podo estar agradecida. E grazas, por último, pero para min máis importante, ás miñas amigas e amigos e a miña familia pola súa paciencia, apoio e comprensión. Grazas aos meus pais e aos meus fillos, aos primeiros por facer de pais de novo cos meus fillos en moitas ocasións para que eu tivera a oportunidade de levar a cabo a miña tarefa no Concello como correspondía, e a eles, a Pablo e a Laura, por quererme tanto amosalo incondicionalmente no día a día, malia ter unha nai ausente en moitas ocasións. En definitiva, hoxe marcho triste porque sempre resulta complicado tomar decisións como a que tiven que tomar agora, e porque sempre quedan cousas no tinteiro o que non funquen de rematar.
pero tamén o fago coa conciencia tranquila de ter dado todo o que puiden e coa satisfacción de levar a mochila repleta de momentos de boa xente en ambas as dúas bancadas e de algunhas cousas acadadas que me unirán sempre a miña cidade. E aínda que a vida dá moitas voltas e o meu futuro está en Ferrol, na miña cidade e a da miña familia, na cidade pola que estou en política, hoxe, como se diría na nosa terra, marcho que teño que marchar. Moitas gracias. Pois moitas grazas. Vamos a ter unha breve rolda dos grupos. Señor Suárez. Moitas grazas, bo día a todas e a todos. Bueno, Eva, sabes que tes todo o noso respeto, cariño e admiración, tanto no persoal como no político. Creo que nos 6 ou case 7 anos que levamos convivindo nestas 4 paredes, demostraches a túa valentía, asumindo responsabilidades duras, como a de benestar, sen ter experiencia, collendo o tema con moitísima forza e moitísima ilusión, malia todos os elementos, na plena pandemia, etc. Eso sempre de salientar a túa ambición, a túa valentía, que redundou en beneficios para a cidade. Estou convencido de que isto non é unha despedida sen máis, que como levas Ferrol no teu sangue, no teu corazón, pois volverás pronto por aquí a seguir facendo política municipalista, que creo que é a que máis bonita é. Ainda agora que tomes outra responsabilidade, estou seguro que te veremos máis pronto que tarde pola cidade que tanto queres. Simplemente desexarte o mellor, a mellor das sortes, que todo o que fagas sexa ben para ti e para as políticas públicas que defendes, que creo, teño que dicilo, que dende a esquerda sempre son mellores. Vou deixar a palabra un pouquiño a Nerea tamén para que faga unha curta despedida e moita sorte, Eva. Bueno, bo día, moitas grazas por estar aquí. Eva, quero chorar, non sei se que me pasa. Pois eu estou triste. Moi contenta por ti, pero estou triste. Creo que ao final eu acabo de chegar, perdón, pero a min cando alguén me enseña algo, pois leva un cachiño de min. Para min eres un exemplo de muller traballadora, de empoderada, de nai incansable, que soy moi importante tamén, que moitas veces se nos olvida. E, bueno, agardo coincidir contigo non sei onde, agardo que teñas moita sorte, moitas experiencias, moita felicidade, de verdad que foi unha alegría pois aprender de ti e terte ao lado. Graciñas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bo día a todos a todas. Bueno, quixera fundamentalmente agradecerlle a Eva o seu traballo durante todos estes anos por esta cidade, o trato que mantivo e que lle deu a nosa organización política, tanto desde o goberno como desde a oposición. Creo ademais que, creo que xa dixen en algunha outra ocasión, creo que é un orgullo formar parte desta corporación municipal, participar dos debates públicos e políticos nesta cidade, e creo que ademais Eva é moi consciente disto, decía na súa intervención, que estas decisiones moitas veces son complicadas. Creo que o que compre pola nosa parte desexarlle o mellor nesta nova etapa vital, e que ademais creo que é unha nova etapa na que poderá tomar tamén algún tipo de decisión, cando menos facer todo o posible polos intereses da nosa cidade desde outra perspectiva, pero sendo consciente de que a política sempre vai a formar parte da súa vida e da súa actividade, sexa laboral ou mesmo sexa vital. Por iso únicamente quixera rematar como empecé, agradecéndolle a relación e o trato que mantivo con a nosa organización e desexándolle o mellor nesta nova etapa. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde, compañeiros de corporación. Bueno, Eva, eu creo que os compre suliñar, en primeiro lugar, o meu agradecemento persoal, pero sobre todo político, porque creo que si algo sabemos os 25 que estamos aquí,
hoxe é que cando un decide ter a valentía de someterse á democracia, non? Presentarse a unhas eleccións municipais, sabe algunhas cousas, non? Sabe que vai a ter que adicarlle 24 horas ao día ao servicio público, sabe que vai a ter que esforzarse en todo o que poda para poder mellorar a vida dos seus veciños e veciñas, pero ás veces, bueno, se esquece de todo o que se perde no camiño, non? De todas esas cousas que se deixan de facer, que creo que as expresache perfectamente. Polo tanto, creo que a miña obriga é recoñecer o meu agradecemento profundo. Sabemos, mellor que ninguén, que tivemos que pasar momentos moi difíciles, momentos nos que eu sempre tiven moita confianza no teu traballo, nos que tiveche que asumir responsabilidades mesmo en momentos dificilísimos do noso mandato. Tamén permíteme decir que estou contento de que asumas máis responsabilidades importantes dentro de outro traballo que creo que no persoal vai a ser moito mellor para ti, como me dixeche, e dende logo, bueno, eu creo que isto non é un adeus, isto é un hasta logo, porque sei de primeira man o teu cariño por esta cidade, que tes aquí a túa vida, a túa familia, e dende logo sempre vas ter as portas abertas para regresar onde ti decidas, e agardo que con moito éxito. Creo que, bueno, ser concelleira é un orgullo, é unha pequena parte da historia desta cidade que ten moitas eivas. Creo que, bueno, en definitiva, todos e todas os que estamos aquí somos uns privilexiados. Estou certo de que alá donde vayas a desenvolver o teu traballo o farás con ese compromiso, con esa conciencia de políticas públicas, de mellorar a vida da xente, e creo que isto tamén, aparte de todo iso, é unha grandísima escola, xa non solamente política, que dende logo, sino tamén de vida. Por lo tanto, simplemente remato dicindo, Eva, moitísimas gracias por todo o traballo feito, tes as portas abertas e moitísima sorte e éxito no futuro. Mais nada. Moitas grazas, señor Matos. Señora Pieltain. Bos días a todos e a todas. Pois, Eva, eu súmome o que dixeron todos os meus compañeiros, agradezoche o traballo feito, porque eu creo que, a pesar de que esteamos en bancadas diferentes, todos os membros da corporación intentamos sumar e o debate é bo, a pesar de que a veces se caliente un pouco, pero creo que has traballado moitísimo. Eu levo pouco tempo, pero sei que pasaches momentos difíciles, sei que eres unha gran profesional, e agradeceche moito tamén o trato persoal, dende a miña persoa fora, de portas pa fora, dichesme moi bons consellos, sempre intentando pois facer as cousas máis fáciles. Estou segura de que en Madrid vas a ter unha boa trayectoria, que vas a disfrutalo, pero tamén estou segura de que vas virte moi pronto para Ferrol, que sei que é a túa intención, porque é a túa cidade e polo que queres pelexar. En Madrid tira un pouquiño para nosotros tamén. Nada máis, que moitas grazas e que teñas moita sorte. Moitas grazas, señora Pieltain. Pois a verdade é que damos coñecemento da renuncia por unanimidade. Eu quero transmitir en nome de todos tamén, como xa se fixo, o agradecemento de Ferrol polo teu traballo en primeira liña por esta cidade durante os últimos 6 anos. Sen dúbida, o traballo municipal o sabemos todos os que estamos aquí e todos os que pasaron por aquí, o máis intenso, pero seguramente é o que a longo prazo ten un maior retorno personal tamén e profesional, non? Seguro que todavía recordas momentos moi difíciles,
donde todos nos enfrontamos, os que representamos os concellos, a certa incapacidade para resolver as cousas do día a día, as cousas máis cercanas ou as cousas máis grandes, pero sobre todo, bueno, pois o tempo creo que te permitirá lembrar sobre todo esas cousas positivas que se consiguen nunha corporación municipal, tanto persoa a persoa, como en torno aos grandes proxectos desta cidade, non? Polo tanto, desexarte, que é o que procede tamén, moitos éxitos no novo camiño que agora emprendes. Moitas grazas e se levanta a sesión.